Eh, eu veño vos a presentar a María Novas, que é a ponente da charla que vamos a ter agora por a tarde, a ponencia que vamos a ter agora. María Novas Ferradás é arquitecta e doutorada en Historia é, en historia e Teoría da Arquitectura na Universidade de Sevilla, é docente e investigadora convidada na Chair History of Architecture and Urban Planning da Universidade Técnica de Delft en Países Baixos, Ten un máster en investigación aplicada en, fem en estudos feministas pola Universidade eh, Jaume I, eh, un máster en regeneración e rehabilitación urbana pola Universidade de Santiago de Compostela. En esta liña nos últimos anos, adicouse a reflexión en torno á arquitectura e o xénero, temas tratados en artigos, seminarios por medio mundo, Países Baixos, Argentina, Brasil, Reino Unido, España, en un libro con este mesmo nome, Arquitectura e Género, unha introducción posible, publicado no 2021, que, por certo, tedes aí fora, ou polo menos antes estaba, na librería itinerante que temos aquí fora, é sobre o que vai tratar a conferencia de hoxe, denominada Arquitectura e Género sobre a Xerarquía de Valores na Producción de Espazos para a Vida, que de seguido, pois, pues, comenzará. Bueno, Idesme permitir primeiro que, que agradeza a invitación. Escoidadesme ben, así? Ah, sí. A Aula Castelao de Filosofía, en especial a, a Daniel, que foi a persoa que estivo en contacto comigo, por convidarme a participar nestas jornadas. A mín faime especial ilusión estar aquí hoxe, porque, ainda que traballo vivo no transeiro eh, eu son de Bueu, de Aiolao, eh, teño vida este teatro, a escoitar a moitas persoas falar, <laughs> e nunca me imaginei que estaría eu aquí agora falando para vos. Pero por que estuve vos aquí falando de arquitectura e xénero? Bueno, pois pues, agora o imos descubrir. Eu fui unha estudiante de arquitectura feminista na Escola Técnica Superior de Arquitectura da Coruña na década do 2000 que apenas tivo referentes femininos. Como sabedes, en arquitectura estudiamos historia da arte, historia da arquitectura, historia e teoría da arquitectura e estas adoitan ser eh, materias troncais. En historia da arte non lembro escoitar falar eh dunha muller. En historia da arquitectura eh estética, como se chamaba, lembro dous nomes diluídos en parellas de vida e traballo. Alison e Peter Smithson, coñecidos como os Smithson, e eh, Ray e Charles Eames, coñecidos como como Sims. A única arquiteta traballando por conta propia que lembro foi Lina Bobardi, arquitecta italo-brasileña, nunha optativa de quinto que se chamaba Teoría eh, da Composición. Aquí na imaxe podedes ver os meus apuntes que ainda conservo, son da asignatura de terceiro, e aproveitando que estive na casa estes días, eh, fixen yes, eh, esta foto. Esta é só unha asignatura do terceiro ano. Como vedes a extensión, bueno, sabes, podedes imaginar a insente cantidade de nomes que se recollen aquí e de obras. E, bueno, logo tamén cursei a historia optativa de Historia da Arquitectura de Galicia, e aí tampouco lembro a ningún arquitecta. Entón, eh, decidimos comenzar a preguntarnos cal era a razón para que isto pasara, eh, porque determinados tipos de temas, por que determinados tipos de temas ou traballo de determinadas persoas non se consideraba o suficientemente importante a hora de aprender a deseñar, cando para nós sí que o era. E coa miña compañera Sofía Paleo comenzamos un blog que se chamaba Desenero construcción, Esta é información de, de arquivo. Este é o blog originario de 2012, que logo medrou. E en 2014 modificamos o deseño que é o do lado. Este blog xa desapareceu, logo que en 2016 visemos a, a nova página web, que xa non é un blog, xa máis ben é un repositorio dos, dos traballos que temos publicados principalmente. Pouco a pouco, senda que las moi de todo conscientes, comezamos a facer investigación de maneira independente. Dentro os inicios colaboramos coa Plataforma Internacional en idioma castelán Un día un arquitecta, que comezou o 8 de marzo de 2015, coa intención de publicar cada día durante un ano unha biografía dun arquitecta. As coordinadoras da Argentina eh, a miúdo comentan que pensaban que iba a ser difícil encher un ano, que ten 365 días. Pero certo que a iniciativa tivo un gran impacto e un día unha arquitecta chegou a ter até 4 temporadas. Isto quer dizer máis de mil biografías de arquitectas alrededor do mundo. Moitas páxinas de Wikipedia destas autoras foron creadas a partir deste momento, a raíz do proxeto dun día un arquitecta en castelán. Sofía e eu escribíamos unha biografía por mes aproximadamente, pero aquí traio tan só dous exemplos. A entrada sobre a primeira arquitecta galega, a segunda en titularse no Estado, ademais, en 1942, Rita Fernández Queimadelos, que era natural d'Ourense e a Teresa Tauas, que foi, ademais, a primeira muller en presidir o Colesio Oficial de Arquitectura de Galicia e foi consellera de vivenda entre 2005 e 2009. E canto máis escribíamos, máis atopábamos sobre o que escribir. Parecía que todo estaba por facer. Así que, en paralelo, en 2014, decidí incursar o máster que mencionou Dani, investigación aplicada en estudios feministas de xénero e cidadanía, da Universidade de Jaume I, e aproveitei a oportunidade de ter que facer o traballo fin de máster para escribir unha primeira aproximación ao problema, a miña primeira aproximación máis deste o mundo académico. Ao rematar o máster, tentei matricularme de estudos de doutoramento en arquitectura na Universidade de Coruña, sen éxito, pero fun finalmente aceptada na Universidade de Sevilla en 2016. E en paralelo, comecei a participar e coorganizar eventos e congresos como o III Congreso Internacional en Arquitectura e Xénero, que tivo lugar en Florencia en 2017. E do que en 2020 publicamos as actas, que son estas que vedes na imase, que están en acceso aberto online, se as queredes consultar. Tan só un ano despois de comenzar o doutoramento, en 2017, mudei nos Países Baixos como investigadora convidada na Universidade Técnica de Delft, onde logo comecei con docencia no Seminario de Historia de Arquitectura do primeiro ano de máster cando cheguei en 2017, eh, non esperaba que ainda quedase tanto traballo por facer ali nos Países Baixos, sempre temos esa imaxe de que eh, o norte e o oeste de Europa sempre vai por diante, bueno, pois pues neste caso, <laughs> ainda estaba todo por facer. Entón, decidí centrar o meu traballo de tese, primeiro na historia das mulleres arquitetas neerlandesas, e despois, especificamente, en dúas organizacións de mulleres nas que participaron ou colaboraron algúnas das primeiras arquitetas tituladas do país estas arquitetas e eh, asociacións de mulleres eh, eh, actuaron sobre todo e influenciaron sobre todo o diseño de vivenda de posguerra sobre todo nos anos eh, 50 despues da Segunda Guerra Mundial eh, hai, eh, creo que dixe que era doutoran, doutorada non doutoranda pero ainda estou esperando a que me deixen defender pero bueno, xa está escrito esperemos que poida sair pronto En paralelo, participei eh, en algúns proxetos colectivos como da Decision That Happened in the Corridor, aquela exposición que aconteceu no corredor que cuestionaba a falta de diversidade na produción e reproducción do coñecemento arquitectónico e cuxos resultados presentamos no cuarto Congreso Internacional en Arquitectura en Xénero en Brighton, en Reino Unido, en 2019, que é a, imase, a primeira imaxe que vedes é o Instagram da, da exposición. A seguinte imaxe que vedes eh, foi feita o segundo día que visitei a Esquer Reuder e me pegamosou por primeira vez os álbumes familiares da súa aboa Jusses Reuder Hratama que estudou arquitectura nas primeiras décadas do século XX en Delf e cuso nome puidemos recuperar. Agora eses materiais conservanse no Arquivo Nacional Neerlandés de Arquitectura e Urbanismo. E en suños hairá tamén publicado un capítulo sobre ela, o primeiro que, que documenta a súa vida eh, Obraela tamén foi unha destas eh, mulleres que participou un asociacionismo que influenciou a vivenda de, de posguerra. A seguinte imaxe que vedes foi feita ao segundo día, eh, perdón, tamén hai unha imaxe dos espazos de, de conversa que creados durante o proxecto Xerxelafem, la Busca Muller en francés, que comparto con Lide by Tumers, e este proxecto que agora está en proceso de peche eh, foi seleccionado para ser financiado polos fondos Stimulering Creative Funds para a arquitectura do Ministerio de, de Cultura neerlandés. E, por último, examen recentemente o meu traballo no DELF Design for Values Institute, un instituto da Universidade de Técnica de DELF, que está vinculado á sección de Ética e Filosofía da Tecnoloxía e que agrupa cinco facultades do campus para aplicación consciente de valores na investigación e en na ensinanza do diseño. Inclúe tamén a Facultade de Arquitectura da, da Contorna Construída en concreto, as dúas imaxes que vedes pertencen ao libro que editamos fai, fai pouquiño xunto a Roberto Rocco e Amy Thomas, Teaching Design for Values, no que Amy Thomas e eu, ademais, escribimos un capítulo que relata a nosa experiencia tratando de facer do, do curso de Historia da Arquitectura un curso máis diverso e inclusivo. Este libro, se o consultar, tamén está disponible online en aberto. Pero hoxe vou vos falar doutra publicación, o libro que está baseado no meu traballo fin de máster de 2014, pero que foi revisado e ampliado durante casa dos anos, en pandemia, ata ser finalmente publicado pola Editorial Melusina en novembro de 2021. Arquitectura e género, unha introducción posible. Ainda que foi un proceso difícil e, e complexo, quen escriba eh, sabe que ás veces é máis sinxelo escribir algo novo que, que editar o que xa está feito, sobre todo se foi feito uns anos atrás. Pois este libro tamén me deu algunhas alegrías despois, como ser unha das 47 publicacións que foi seleccionadas na 12ª Bienal de Arquitectura e Urbanismo, na que participaron un total de 22 países e que se celebrou en México en, en 2022. En Cantos contidos, eh, o libro estructúrase eh, nas tres partes indicadas na imase, cun prólogo de Zaida Musi e un epílogo de Lide by Tumers, ambas arquitetas e, e, autoras que tamén vos eh, recomendo consultar e leer. E a primeira parte centrase na produción de coñecemento. Presenta unha revisión historiográfica que explora principalmente as achegas das mulleres a historia da arquitectura occidental, especialmente a partir do século XIX. A segunda parte, Explora o sesgo de xénero na produción da contorna construída, no no deseño do espazo. Dun xentlo, o fai dun xent, dun xeito moi amplio, abarcando non só esos espacios públicos das nosas cidades, senón tamén outros espazos habitables como son os nosos fogares, as nosas vivendas. Por último, a terceira parte centrase nas desigualdades presentes no exercicio da profesión regulada en Galicia en estado, e no estado. Ten datos de ata 2019, analiza datos de ata 2019. En todos estos apartados se cuestiona a xerarquía de valores e principios do deseño que afectan os nosos espacios de vida e co libro pretende facer explícitos, sacar dese nivel de normalización e da inconsciencia. E quizáis ainda máis importante, o libro tamén busca comprender o porqué. Porqué a producción do coñecemento e os procesos de deseño durante séculos foron así. E para explicar esta idea traio esta cita de Audre Lorde dos anos 80, recollida nun dos seus ensaios do seu libro de 1984, A Irmá Estranxeira, e la di, a, a traducción ao galego é miña. Claramente, hai diferencias moi reais entre nós, pero non son esas diferencias as que nos separan, Mais ben, o que nos separa é a nosa negativa a recoñecer as diferencias e a analizar as distorsións que resultan de darlles nomes falsos tanto a elas como aos seus efectos no comportamento ás expectativas humanas. Todas fomos educadas nunha sociedade onde tales distorsións eran endémicas o noso modo de vida. E continuamos. Nalgún lugar, ao límite da consciencia, está o que eu chamo norma mítica unha norma coa que en realidade sabemos que non nos identificamos. Nos Estados Unidos, a definición desta norma doita ser branco, delgado, masculino, novo, heterosexual, cristiá e con medios económicos. É nesta norma mítica onde residen as trampas do poder da nosa sociedade. Pero de que trata esta norma mítica? E como foi foi creada? Temos que entender que a ciencia do arte, o diseño e a arquitectura non é un agasallo neutral dos nosos antepasados. Naceu de grupos sociais específicos, nun contexto concreto, con fins igualmente específicos. No mundo occidental, este momento é comúnmente identificado como o Renacemento Italiano en Europa, durante a transición á Idade Moderna, Nese momento, produciuse un movimento intelectual que foi identificado como humanismo. O humanismo refírese ao movimento cultural que naceu en oposición ao teocentrismo medieval, cando, a través do renacemento literario dos autores clasicistas, a cosmovisión europea cambiou e o home e non Deus pasou a ser o suseito central da cultura, o centro de todas as cousas, En este período, cando se identifica a orixe da concepción moderna do arquitecto, que emerse como un intelectual, creador e executor do proxeto, distanciándose do mestre de obras de medieval, e se afirma como un artista individual e intelectual. Estas ideas resurdiron máis tarde durante a ilustración e o romanticismo. Na década dos 90, historiadoras da arte como Whitney Chadwick, Explicaron que, a partir das raíces teóricas do humanismo, o home foi concebido como libre e independente, idolatrando as súas capacidades intelectuais ilimitadas. Conta como o novo ideal do artista come, como home culto e da obra da arte como a única expresión dun individuo con un don, aparece por primeira vez no tratado de Alberti, de pictura, publicado a principios do século XV. A partir deste momento asistimos á consolidación paulatina da arquitectura como arte liberal, que se viu sin dúbida influenciada pola ideación das novas regras da representación xeométrica, a normalización da perspectiva e a difesión dos tratados da arquitectura. E concreta, eh, concretamente do tratado que, que aquí vemos na imase, que foi publicado por Giorgio Vasari en 1550 as vidas dos máis excelentes arquitectos, pintores e escultores italianos, Esta serie de biografías de arquitectos e pintores do século XVI consagra a autoría individual e o formato biográfico como unha das formas de crear coñecemento en arte e en arquitectura. E a Giorgio Vasari, evidentemente, como un dos primeiros historiadores da arte e da arquitectura. Tamén, dun seito moi xenérico, a relación clave entre a Antigüedade a Clásica, o Renacemento e a Academia, o entendemento de que é un arquitecto a partir de algunhas das cuestións señaladas por Vitruvio xa no século I antes da Era Común, unha persoa que deseña construccións, que recibiu unha educación, que aprenda a debusar e coñece a historia da arte e da arquitectura. Ben, esta idea foi revisada no século XVI durante o, maís, o humanismo e no século XVIII durante o renacentismo para pasar eh, a ser eh, implantada no século eh durante a ilustración, perdón, para non ser implantada no século XIX nas academias. No auxe do capitalismo industrial. Polo tanto, a formalización dos nosos estudos e da nosa profesión, profesión tal e como a coñecemos hoxe, non se produciría ata o século XIX. E o desenvolvemento da profesión segregada, a arquitectura segregada da profesión da ingeniería, por outra, deusen aqueles países primeiro onde a industrialización estaba gañando eh, terreo. O arquitecto como artista intelectual e liberal ao servizo da comisión privada constitúese como un profesional formado en determinados estándares nese momento concreto. E aquí tedes algunhas eh, datas clave. En Inglaterra, a Asociación Profesional Riva fundouse en 1834. En Francia, a Academia de Arquitectura en 1840. Esta academia organizaba e recoñecía o diploma nacional do arquitecto na Ecole de Boisart. En Estados Unidos fundouse en 1857 en Nova York o AIA, American Institute, of, American Institute of Architects, co objetivo, entre outros, de establecer os estándares para a industria. Aquí, no Estado, a primeira academia creouse en Madrid en 1844 e a segunda en Barcelona en 1875. Como pasan outras disciplinas, as organizacións profesionais, o que hoxe coñecemos como colexios de arquitectura, Foron históricamente clave para o recoñecemento da validez dos estudios, academias, universidades, diplomas e para o exercicio da profesión. Ordenan, regulan e registran o exercicio da arquitectura. Tendo as súas orixes, tanto no ámbito académico como nas organizacións profesionais, as mulleres foron excluídas de forma activa ou pasiva. O poder de producir, transferir e adquirir coñecementos científicos pertenecía só aos homens dunha determinada orixe e clase social, Moitas veces esta prohibición nin sequera estaba escrita polo impensable do asunto. Hai que pensar que no auxe do capitalismo industrial a maioría das mulleres e moitos homens eran mantidos no analfabetismo ou eran traballadoras non pagadas ou mal pagadas no campo, nas fábricas, no espazo doméstico ou nos tres a vez Brevemente, esta imaxe é eh, es un exemplo desta época, chamase a árbore da arquitectura, e está incluída na cuarta edición do libro History of Architecture, do arquitecto e historiador británico Bannister Fletcher, que foi durante séculos un texto canónico no Reino Unido, que é tamén paradigma do canon colonial da arquitectura. Nos anos 90, o texto foi analizado en profundidade pola historiadora Gulsum Baidar Nalbantoglu, que explica como a imase quere mostrar unha compresión evolutiva da arquitectura a través de certos estilos arquitectónicos europeos e norteamericanos, tende a Grecia clásica, o románico, gótico italiano, gótico inglés, español, francés, alemán, o mesmo para o Renacemento, ata a arquitectura do século XIX e os revaivas norteamericanos, que parten todos eles do tronco e son considerados estilos históricos. E son o soporte dos estilos non históricos, indio, chinés, japonés, mexicano, e peruano, situados nas ramas inferiores que parecen decorativas e, e atemporais, como se non evolucionaran. Outra norma mítica que ainda seguimos reproducindo nos nosos currículums docentes. E moi rapidamente, sobre esta base e a partir deste momento, na época contemporánea, desenvolveuse máis intensamente a producción de estudos e teoría da arquitectura, estandarizados ao longo do século XX, definindo o status quo. Así se ensinaba, ou ensínase, a veces, a arquitectura, a partir de estilos, obras e autores. Esta imaxe mostra outro exemplo moi significativo, a árbore evolutiva da arquitectura do século XX, concebida originalmente en 1970 polo arquitecto e historiador británico Charles Jenks. Esta imaxe É un excelente exemplo gráfico da permanencia dos sesgos de xénero nas narrativas de deseño e arquitectura escritas polos historiadores ata finais do século XX. No ano 2000, o autor celebraba a influencia da súa obra nun artigo publicado en The Architectural Review que dicía, e a traducción é miña outra vez, Toda a escritura histórica é selectiva e está baseada en teorías do que realmente importa. E non hai forma de evitar esta limitación, pero hai formas de compensar a distorsión da perspectiva. E nos últimos 30 anos desenvolvín un método, a árbore evolutiva, que se non é totalmente inclusivo, polo menos está equilibrado nos seus efectos selectivos. De 2016 a 2018, un grupo de estudantes e profesores da Harvard Graduate School of Design argumentaron que o gráfico de Jens certifica os sistemas de percepción masculinos dominantes, a mirada masculina ou a mirada patriarcal, que diríamos nos, que borra as achegas das arquitectas e non só. No cadro de Jenks só aparece unha muller visible, Mai Lin, nos máis de 400 nomes e outros 15 dilúense en apelidos, Ims, Hadid, Dek, Sejima, etc. En definitiva, a normalización da exclusión e discriminación daquelas persoas que non se adaptan á norma mítica e como continua a día de hoxe, sen que isto se xa considerado algo escandaloso, nin por suposto reparado, ou simplemente sexá analizado con rigor. Ademais, esta idea, mesma idea foi eh, esbozada, difundida e concretada con claridade ao longo dos séculos, con órgano sexual incluído, mesmo en debuxos altamente abstratos como os de le corbusier. Traio estas imaxes aquí simplemente para certificar se desamos de mirar os estilos que pouco cambiaron as cousas en máis de cinco séculos. Tende o denominado humanismo, cando a doutrina do antropocentrismo arraigou profundas raíces no noso sistema de valores, a transmisión de valores andrométricos nos procesos de normalización do deseño e da arquitectura do século XX. Os valores andrométricos do deseño ainda definen as nosas arquitecturas e artefactos hoxendía. E vela aquí tedes dúas imases tremendamente influentes, O Home de Vitruvio de Leonardo da Vinci, publicado en torno a 1485 e o Modulor de Le Corbusier de 1946. Desde unha perspectiva positivista, a arquitectura foi ideada a partir das necesidades deste home ideal, puro, perfecto, senérico, universal. Arquitectos, teóricos e historiadores non cuestionaron o suceito central da cultura occidental ata finais do século XX, Cando Grazas, aos estudos feministas, antirracistas e poscoloniais, entre outros, soubemos que non se trataba das proporcións humanas ideais, senón tan só das proporcións dos corpos que se consideraban importantes, valorados e recoñecidos. Un arquetipo do que consideramos humano, que paradoxalmente e de feito pois representa tan só a minoría da población, representa tan só as persoas que o crearon, Ademais, esta norma mítica, volvendo a Odrilor, non só define un usuario universal, senón que demostra a prevalencia dun estándar baseado non só na masculinidade, senón tamén na brancura, na acumulación de riqueza, na teronormatividade, a medianidade e a capacidade, como decíamos. En definitiva, a naturalización da desigualdade ou a subordinación doutros suxeitos que non participan nesta resolución entre eles, por suposto, as mulleres na súa diversidade. E así chegamos a mediados do século XX e o desenvolvemento da estandarización das ciencias como os estudos urbanos ou urbanismo, influenciadas polas ideas desenvolvidas durante os Congresos Internacionais de Arquitectura Moderna, os CIAM, que tuveron lugar en Europa de 1928 a 1959. En o proceso, a relevancia de publicacións como a Carta de Atenas, creada durante o IV Congreso en 1933. A Carta de Atenas é o manifesto por excelencia que desenvolve os principios do urbanismo moderno, e, ainda que a primeira edición en francés non se publicou ata 1943, a súa influencia no desenvolvemento do planeamento foi fundamental ao longo do século XX. Como vedes na imase, esta traducción ao inglés, con un prólogo de Joseph Louis Sert, publicouse en 1973. Na carta de Atenas, eh, o arquiteto do orixe francés Le Corbusier desenvolve os principios eh, do urbanismo moderno que para él baseanse en catro funcións primordiais, a circulación, a vivenda ou habitar, o traballo e a recreación. Todos estes, estes eh, principios basados en papéis estereotipados segundo xénero. Os lugares de traballo considerados son, entre outros, fábricas, oficinas, administracións públicas e espazos comerciais. A vivenda queda fora desta variable. O concepto de traballo non recoñece o traballo do fogar, de reproducción social ou de coidados que ten lugar na vivenda e no espazo público como tal. Prioriza as conexións entre vivenda e os considerados lugares de traballo productivos e a eficiencia do tráfico. O urbanismo moderno responde a este principio fundamental que ainda podemos identificar nos espazos públicos das nosas cidades. Sen embargo, a especialización e división funcional das distintas zonas da cidade, conectadas fundamentalmente a través de vehículos privados, representa hoxe un modelo insostible e persudicial para a saúde humana e non só humana, tamén doutros seres vivos que habitan o planeta, afectando especialmente a aquelas persoas que camiñan ou van en bicicleta e, sobre todo, a aquelas que realizan o traballo de cuidados, o traballo de reproducción social. Na imá se vedes algo que, que sí adoitamos estudiar en arquitectura, o Plan Guasán para París, diseñado por Le Corbusier en 1925, e que basicamente propoñía derribar gran parte do centro de París para abrir grandes rúas para o tráfico motorizado que conectaran as diferentes áreas da cidade especializadas, como decíamos. O que pouca xente sabe e que este plan foi financiado polo enseñeiro, pioneiro de aviación e empresario da industria automobilística, Gabriel Boasán, amigo do arquitecto. E na imase de arriba, de feito, ve de sale Corbusier co seu coche, o Boasán C7, probablemente nos anos 20. Mentres, ao longo destos eh, séculos nos que se construía a disciplina, onde estaban as mulleres? Bueno, pois moitas, desgraciadamente, Onde querían telas? na casa e en silencio. Nin sequera durante, durante despois a Revolución france, Francesa, as mulleres acadaron a igualdade de dereitos. Isto non aconteceu ata o século XX, dereitos educativos, civis ou reproductivos. En definitiva, dereitos humanos. Filósofos como Rousseau, por exemplo, científicos produtores de coñecemento dedicaron amplos esforzos para xustificar a súa a suposta inferioridade das mulleres por natureza, xustificando a súa subordinación e opresión. Concretamente, no caso español, aquí temos unha obra nada menos que do século XVI, que ainda era amplamente publicada e difundida durante o século XX, moitas das veces recomendada como agasallo de, de bodas, a obra mestra de Fray Luis de León, chamada A perfecta casada, na que o seu autor escribía perlas como estas. Porque, como a natureza, como dixemos e diremos, fixo as mulleres, fixo que as mulleres tivesen a casa pechada, así lle obrigou a pechar a boca. E continua. Do mesmo xeito que a natureza non fixo unha muller boa e honesta para o estudo da ciencia ou para afrontar as dificultades, senón para un só traballo sin selo e doméstico. Así lle limitou o entendemento e, en consecuencia, acortou as palabras e a razón. De xeito moi xenérico, este ideal ben sellado á institución familiar reinventouse no século XIX durante a revolución industrial a través do ideal burgués da división do traballo en dúas esferas que consistía, a grosso modo, en dividir os espazos de traballo productivo masculino e de reproducción social femenino confinando este último ao espacio doméstico, sacando-o do espacio público, privatizando e invisibilizando. -o. Depende do país pero de xeito xeral, ata as últimas décadas do século XX, as mulleres casadas eran considerada propiedade dos seus maridos, a violencia machista estaba totalmente normalizada e aquelas que conseguían ter un traballo remunerado eran pagadas menos cos homens, reforzando a súa dependencia dos salarios masculinos para a súa supervivencia. Polo tanto, a construcción social dos estudos de arquitectura está en consonancia co sistema cultural no que se xesta, está fundamentalmente ao servizo dos grupos sociais no poder e dos valores sociais hexemónicos que resen dita sociedade, que normalizamos e dos que moitas veces non somos conscientes. Todas as persoas incluídas as que investigamos e analizamos desde unha perspectiva feminista ou desde a perspectiva de xénero somos susceptibles de reproducir sesgos discriminatorios, mesmo en contra dos nosos propios intereses. A principios do século XXI, esta é ainda o noso punto de partida. Pero tamén podemos eh, tentar limitar estes sesgos desde a consciencia, o que adoita significar un esforzo extra pola nosa parte, no, o que normalmente implica ter que formarnos en teoría feminista ou perspectiva de xénero, como estamos facendo aquí hoxe. E aquí máis definicións das ciencias sociais. Se os estereotipos son asociacións automáticas que as persoas facemos mente sobre determinadas persoas ou grupos de persoas, Os sesgos implícitos ou inconscientes fan referencia ás atitudes que temos cara a esas persoas baseadas en estereotipos e que poden chegar a serar presuizos. Os sesgos implícitos reforzanse a sí mesmo e operan nun proceso circular, eh, nun proceso circular complexo no que o comportamento de quen percibe influe tamén o comportamento de quen é percibido, o que pode provar, provocar frustración, desempoderamento e, eh, bueno, en casos extremos, incluso exclusión social. E agora eh, volvemos ao noso relato cronolóxico, porque dicen que durante cinco séculos case nada cambiou na forma de investigar e producir conhecemento eh, na arquitectura. Case, porque durante a que se considera a segunda onda do feminismo, as filósofas e teóricas feministas conceptualizaron o, o patriarcado. Despois de que o marxismo identificase o capitalismo como un sistema de opresión no que as loitas sociais xorden so das relacións de clases, o feminismo vinculou a opresión das mulleres co concepto de patriarcado ou como poder organiza a desigualdade entre categorías sociais binarias a través dos roles de xénero asignados históricamente. Uns valorados, no alto da xerarquía de valores, roles masculinizados, e outros históricamente devaluados, invisibilizados ou mesmo ridiculizados, os roles feminizados. Desde entón, o florecemento da teoría feminista marcará un antes e un despois e implicará un novo paradigma cunha excepcional influencia en todas as áreas de coñecemento, incluída a arquitectura. Autoras influentes como a filósofa parisina Simone de Beauvoir, que foi pioneira en reflexionar sobre a alteridade ou o estado de outredade das mulleres, anticiparon o concepto de xénero no seu libro publicado originalmente en francés en 1949, O segundo sexo, E aquí eh, podedes ver unha cita moi interesante de Simón de Beauvoir que a min persoalmente eh, marcoume moito, que di As veces, en discusións abstratas, molestaba de moito escoitar aos homes dicirme Pensas estas cousas porque eres unha muller. Cando eu sabía que a miña, a miña única defensa era responder O penso porque é verdade, De novo, como as mulleres históricamente se lles negou a autoridade epistémica, a negación da autoridade dentro do seu coñecemento como sus ás veces por parte dos seus mesmos colegas de profesión que non as consideraban as súas iguais. E seguimos. A partir dos anos 60, o auxe do relativismo cultural no mundo académico chegou ao mundo de arquitectura. A progresiva democratización do ensino superior, os movimentos estudiantís como o Maio de 68, o Movimento polos Dereitos Civis en Estados Unidos, antirracista, os movimentos pacifistas, ecoloxistas e feministas, consolidan unha contracultura revolucionaria en forma de activismos e protestas que acabarán contribuindo aos estudos sociolóxicos, culturais e antropolóxicos, como ten señalado José María Montaner. Isto contribúa á estabilización do corpo teórico, da progresiva posta en cuestión do carácter elitista da produción de coñecemento en favor das demandas sociais, en definitiva favorecendo a articulación científica desta crítica conceptual. Na década de 1970, infinidade de mulleres contribuíron á consolidación teórica, á diversificación e expansión dos estudos sobre as mulleres, que era como se chamaban entón, especialmente a partir da creación e institucionalización eh, destes estudos, estudos sobre as mulleres, Women's Studies, nalgúnas universidades. Será sobre todo a partir deste momento cando algúnas arquitectas e historiadoras se declaren feministas explícitamente e comecen a traballar colaborativamente para producir coñecemento na arquitectura e no urbanismo como moitas outras investigadoras en outras áreas eh, de estudio. Nos Estados Unidos, por exemplo, a comezos dos 70 formáronse grupos de mulleres como Women Architects, Landscape Architects and Planners, WALAP, promovido por Dolores Hayden en Boston, que comezaron a elaborar estudos e manifestos. O ano 1975 foi declarado Ano Internacional da Muller polas Nacións Unidas. En 1976 celebrouse en Ramsar, Irán, o cuarto congreso da UIFA, Unión Internacional de Mulleres Arquitetas, cunha importante representación internacional entre as que se atopaba a arquiteta catalana eh, Ana Bufil. En 1977, a Asamblea Seral das Nacións Unidas declarou 8 de marzo Día Internacional da Muller. Ese mesmo ano, este é o exemplo da, da imase, Celebrouse en Nova York a exposición Women in American Architecture, a Historic and Contemporary Perspective, comisariada pola arquiteta Susana Torres, e publicouse o libro homónimo, que terá difusión internacional. Esta exposición chegou a ser exposta, por exemplo, na Universidade Técnica de Delft, en mil, eh, 1982, e aquí vedes o, o catálogo na imase eh, traducido en irlandés. Está ali na biblioteca. En Galicia temos exemplos como a arquitecta Pascual Acampos, premiada hai unhas semanas polo Colexio de Arquitectura de Galicia, pola súa trasectoria eh, profesional, que se ben publicou eh, un poquinho máis tarde, durante os anos 90, a finais dos 70, xa formaba parte do Grupo Feministas Independentes Galegas, FIGA. E xa estamos nos anos 80, cando máis cousas estaban pasando alrededor do feminismo, dos feminismos, as mulleres racializadas e ou de países colonizados van gañando voz, apuntando ás tendencias universalizadoras do feminismo dominante ata ese momento, conceptualizadas principalmente por mulleres brancas, norteamericanas e europeas de clase media ou alta. Neste momento, publicase o ensayo de 1984 de Chandra Tapal de Mohanty and the Western Eyes, Feminist Scholarship and Colonial Discourses, que foi especialmente influinte e canalizaba a representación da muller do terceiro mundo, que era como se chamaba eh, entonces, afirmando que máis aló da sororidade, ainda hai racismo, ainda hai colonialismo e ainda hai imperialismo. Neste sentido, a final dos 80, no mundo académico feminista de fala inglesa, teorizaronse dous conceptos eh, tremendamente influentes dos que, dos que tamén me gustaría falar. Un deles, é o desenvolvemento do concepto de interseccionalidade por Kimberle Crinshaw e máis tarde Patricia Hill Collins sobre como as diferentes formas de opresión se entrecruzan e se acerveran racismo, sexismo, clasismo, idadismo, capacitismo, etc. Aquí podes ver o libro sobre teoría crítica da raza que inclui algún dos artigos publicados por Crinsau máis influentes. Outro é a conceptualización do coñecemento situado por parte da influente filósofa Donna Haraway sobre como a objetividade feminista significa simplemente coñecemento situado e a necesidade de situar sempre as nosas investigacións e solucións de deseño no caso particular que estamos a estudiar e analizar, xeográfica, cronolóxicamente, etc., explicando honestamente os posibles sesgos e limitacións do noso traballo. En resumo, a necesidade dos estudos de coloniais e a teoría antirracista, como chamamos os chamamos hoxendía, na produción de teoría e análise feminista para poder aplicar unha perspectiva de xénero interseccional. En paralelo a estes acontecementos, a institucionalización do xénero foi tomando forma ao longo das conferencias mundiais que seguiron a proclamación do ano 1975, o Ano Internacional da Muller, e que alcanzou o seu punto álxido na cuarta conferencia de Beijing en 1995. Na Unión Europea, o Tratado de Ámsterdam de 1997 fixo da promoción da igualdade entre homes e mulleres unha das tarefas e obxectivos centrais da Unión Europea. Progresivamente, o concepto de xénero pasou da teoría feminista, con maior ou menor éxito, ao ámbito institucional e ás políticas públicas. A partir daís, xa falamos de estudos de xénero, perspectiva de xénero, etc. O longo dos anos, esta crítica operativa foi eh, relativamente productiva e os construtos do orde social patriarcal foron sendo progresivamente desnaturalizados, sacados dese nivel de inconsciencia. Oxe, xa non só. Sobre todo, dende as últimas décadas, a suficiencia do xénero como categoría de análisis está sendo ampliamente discutida. A socialización do xénero pode ser o máis diversa, saboteando no proceso a súa concepción dicotómica e recoñecendo a existencia e identidades e expresións máis alá das categorías varón e muller. E chegando ao momento presente, traio aquí eh, algunhas eh, contribucións da teoría feminista deste novo século que comeza e que para min son tremendamente influintes. Cando deseñamos proxectos, temos que entender que a desvalorización das mulleres ao longo da historia non foi casual. Eh, sempre involucrou e favoreceu a outras persoas que acumularon a riqueza que elas contribuíron a xerar. Como explica Silvia Federici, outra autora que vos recomendo ler, todos os seus libros, pero <laughs> concretamente este que traio é, é o libro Calibán e la bruja, Mujeres, Cuerpo e Acumulación Originaria. Ela di, Mulleres, entón, significa non só unha historia oculta que precisa ser visible, senón unha forma particular de explotación e, polo tanto, unha perspectiva especial desde a que reconsiderar a historia das relacións capitalistas. A reconstrucción da historia das mulleres implica unha redefinición das categorías históricas aceptadas que visibiliza as estruturas ocultas de dominación e explotación. Por lo tanto, a hora de diseñar espazos debemos ter en conta as consecuencias pasadas e presentes desta acumulación por desposesión institucionalizada pola división do traballo, neste caso entre mulleres e homens, que sempre extraeu a riqueza femenina privilexiando os salarios masculinos, desvalorizando todo o que teña que ver co traballo de reproducción social non remunerado ou mal pagado. E de que falamos cando falamos de traballo de reproducción social? Pois de todas aquelas actividades, comportamentos, emocións, responsabilidades e relacións en conexión directa co mantemento da vida, da vida cotidiana das persoas, dun seito interseracional. Un traballo imprescindible para que todos os demais traballos poidan ter lugar. E aquí falamos da elaboración e suministro de alimentos, o aprovisionamento, o mantemento e limpeza de roupa e da vivenda, cuidado de crianzas, persoas maiores enfermas, etc. Moitas destas profesións históricamente feminizadas e, polo tanto, socialmente desvalorizadas, precisan, que precisan avanzar necesariamente cara a un futuro de recoñecemento e redistribución non temos unha socioloxía da arquitectura. Esta foi unha frase clave para nós cando comezamos o, o blog de Desenero Construcción que, que recollimos do ensaio da arquiteta urbanista Denise Scott Brown dos anos 70, un ensaio que non foi publicado hasta 1989 porque ela tiña eh, non sabía como iba a ser recibido e non o publicou ata varios anos despois neste libro que vedes na imaxe. Ali, a autora cita como a maioría das mulleres profesionais poden contar historias de terror sobre a discriminación que sofren mentre se exercen arquitectura. E no seu escaso eh, pon exemplos concretos. Conta como nas entrevistas de traballo a presenza da muller do arquitecto, porque a súa parella é Robert Venturi, tamén arquitecto, eh, el si sí recibiu o premio Pritzker, el anón, pois pues a súa presencia molestaba as persoas aí reunidas, ou que engadiron seu nome a sobre a coberta dunha publicación coautorada, persudicaba o seu diseño. Na súa análise, sinala as semellanzas da profesión da arquitectura con un club de homes, un club de caballeros. E dun seito moi pionero, ela di Teño suserido que o Star System, que é insusto para moitas persoas que exercen arquitectura, é dobremente duro para as mulleres nun ambiente sexista. E que nos altos niveis da profesión, a arquitecta que traballa co seu marido verase asimilada na súa reputación. As miñas interpretacións son especulativas. Non temos unha socioloxía da arquitectura. Que en práctica arquitectura non está feita as análises sociolóxicas, e desconfía delas. Que en práctica a socioloxía ten peixes máis grandes que fritir. Pero recibo apoio a miña tese de persoas das ciencias sociais, de xente que usa a ironía en arquitectura, de moitas mulleres arquitetas, de algúns membros do meu despacho e do meu marido. Denise Scott Brown... Fala aquí do seu coñecemento situado na disciplina a partir da súa experiencia, sendo sen dúbida o seu exemplo moi excepcional para, para a época, pero nos pensábamos que estaba no certo. En arquitectura non, non temos, non contamos con demasiados estudos sociais en relación á disciplina. Non estudamos a estrutura e o funcionamento das sociedades humanas. Non afondamos na comprensión dos principais fenómenos sociais na súa complexidade e isto resulta moi paradosal cando o humano, comezando pola escala, a escala humana é a principal razón da súa existencia. E bueno, esta parte remata aquí, non sei se hai tempo para ver algúns exemplos que sirvan para ilustrar estas ideas, sí, pero, sí, pero Vale. Vale, agora traio así algúns exemplos para isto foi un poquinho teórico para para ilustrar un pouco estas ideas, non? Eh, un exemplo moi coñecido é o da, eh, en Europa é o da cooperativa de diseño feminista Matrix, fundada en Londres en 1980, que en 1974 publicaron o libro Making Space, Women and the Men-Made Men Environment, no que tamén analizan eh, o deseño de vivendas da clase traballadora de Inglaterra. Nestes exemplos que, que vedes na imase, eh, aquí falan, entre outros, pues, de como a sala de estar, o espazo para o lecer, é a sala principal da vivenda na xerarquía espacial, probablemente a prioridade da persoa que deseñou a vivenda, xunto co dormitorio principal. Logo temos outros dous dormitorios secundarios para nenas e nenos segregados. E a cociña, que adoita estar eh, illada ou oculta, en todo caso non visible desde as zonas públicas da vivenda, entendida como un espazo secundario, ás veces mesmo sen luz natural, cun tamaño reducido e deseñado para que só unha persoa traballe nela. Outro exemplo histórico baseado no traballo da historiadora Dolores Hayden en Estados Unidos no seu pioneiro artigo de 1980, eh, a autora se preguntaba como sería unha cidade non sexista, especulación sobre a vivenda, o deseño urbano e o traballo humano. Elabora un análisis dos barrios dos suburbios norteamericanos propo proponendo unha rehabilitación na que se desdebusaran os límites da propiedade privada e se gañaran espacios colectivos exteriores e equipamentos como escolas infantís, áreas de sogo, zonas de cociña e lavanderías comunitarias, etc. Como forma, como solución de diseño para redistribuir o traballo de mantemento da, da vida entre entre a comunidade. Un exemplo práctico pioneiro europeo é eh, a integración da perspectiva de xénero gender mainstreaming na cidade de Viena desde 1991, a partir do traballo feito pola oficina da muller do departamento de urbanismo do concello, que estaba dirixido pola enseñeira feminista Eva Kail. Estas imaxes son dunha publicación que, que elaboraron no ano 2013 e que nos explica, explicaban algúnas das estrategias seguidas. Por exemplo, na imaxe dali, eh, o deseño flexible da vivenda social, indo máis salada da vivenda de tres habitación, salón, cociña e baño pensada para unha parella heteronormativa con descendencia, co fin de adaptar a vivenda ás diferentes fases de vida ou permitir que grupos de persoa, que, persoas que non teñen unha vinculación eh, familiar cohabiten coabiten en igualdade. Tamén a mobilidade do coidado ou o análise dos desplazamentos nas vilas e cidades daquelas persoas que, ademais de ter un traballo asalariado, se responsabilizan do traballo de reproducción social, compras no supermercado, desplazamentos educativos, os centros de día, ao parque, etc. No? Poñer especial atención e aumentar a comodidade destes desplazamentos na cidade. E máis alá da arquitectura e do urbanismo, análise de espazos interiores e incluso de mobiliario, e trai un exemplo aquí dun dos casos de estudo da miña tese nos Países Baixos nunha época na que as mulleres solteiras non tiñan acceso a un fogar en propiedade todas as vivendas deseñábanse como vivendas unifamiliares e os seus salarios eran moi baixos e non podían pagalas Bueno, pues estas mulleres eh, canseaban vivir de maneira independente, organizáronse colectivamente para crear outros deseños arquitectónicos. O resultado, este é un exemplo, pero hubo máis, eh, este exemplo é o Elizabeth Brooksmart Flat, construído polo estudio de arquitectura Pote Potkextra en 1958 na cidade da Haia, que xa nos anos 50 innovou nos estándares de vivenda unipersoal. A imaxe que vedes é un xogo eh, de cartón que, que se incluía no folleto, que crearon un folleto para, para topar a máis mulleres que vivían no edificio. E ali incluían eh, o mobiliario e un plano da sala de estar, que era tamén o, o dormitorio, se podía independizar, pero aí estaba unido, co que poder facer a súa propia análise espacial e configurar o teu propio espacio segundo as túas propias ideas. Non? A partir deste exercicio podían definir o modo de habitar o seu espacio. Tamén en, en relación eh, coa provisión de equipamentos, non só so edificios, senón tamén artefactos. Neste caso, en relación cos dereitos reproductivos. Este é o proxeto A-Portable, exposto na Bienal de Venecia en 2001, unha clínica móvil desenvolvida pola organización neerlandesa Women on Waves, Mulleres nas Ondas, que buscaba garantir os dereitos reproductivos das mulleres en augas internacionais neses países onde o dereito a decidir sobre o propio corpo ainda estaba eh, penalizado. A clínica móvil eh, está pensada para ser transportada en barco e foi diseñada pola atelier Van Lieshout e está dividida en dous espazos, unha sala de consulta e outra de, de tratamento clínico. Tamén, en relación aos dereitos reproductivos, o deseño de espazos que faciliten que as mulleres poidan decidir como e cando e en que posición, por exemplo, o máis básico, dar a luz nun ambiente digno e non hostil, Este é un dos deseños do de Estudio de Arquitectura de Maternidades de Angela Muller e Marta Parra. Marta Parra decidiu traballar nestes temas a partir da súa propia experiencia despois de, de dar a luz. Tamén unha preocupación que ten sido unha constante na historia do movimento feminista, como as contornas amables poden contribuir a combater a violencia ou acoso, disuadindo, ainda que este é un tema eh, moi complexo e de o deseño, de espacio, o de ten unha capacidade, sen dúbida, limitada para combater as violencias eh, machistas no espacio público. Bueno, mediante, por exemplo, unha iluminación suficiente ou a mellora da visibilidade, pero non as pode eliminar per se. Na imase podense eh, ver algúns dos traballos do Coletivo Punxís en Barcelona, que dende hai varios anos eh, organizan marchas exploratorias para recoller datos e deseñar estrategias de deseño e actuación. O espacio amplamente accesible como condición necesaria para deseñar espacios inclusivos. Tente en conta non só a iluminación de barreiras arquitectónicas, senón tamén a dotación de espacios de descanso intermedios, como os que vedes na imase. Eh, este é o proxecto da Praza Raskin, é un proxecto do, do Estudio de Arquitectura e Arte MAF de Londres, que tamén fan uns traballos moi interesantes. E a renaturalización do espacio público tamén. Esa non só referirnos eh, non só a resultados de diseño, senón a inclusividade do propio proceso de deseño nunha realidade profesional que ainda é desigualitaria. Os datos do Colexio de Arquitectura de Galicia dignos, por exemplo, que arredor do 30%, tan só un 30% das das, eh, persoas, das eh, persoas registradas son, son mulleres, son arquitectas. Non son cifras nada alentadoras, sobre todo se as comparamos coas cifras de arquitectas tituladas nas últimas décadas. xa de hai varias décadas. Aquí na imaxe podedes ver un proxeto de reseneración urbana, eh, porque aí vai radicar o, o gran reto non tanto en construir obra nova, senón en arranxar o que temos feito. Eh, este tratase dun proxeto de estudio de arquitectura e cual xaré, cusa obra tamén eh, vos recomendo consultar, son de un estudio de Barcelona, que foi codeseñado pola veciñanza e prinza, principalmente as crianzas. Eh, tratase da creación dun espacio público renaturalizado tamén, non que se diversificaron as áreas de xogo, pero no que tamén se ten en conta as persoas que coidan con espazos de descanso, observación e relación. E xa rematando eh, a nivel simbólico a desigualdade presente nas prácticas urbanas conmemorativas na maneira en que nomeamos o espacio público. Naíma se un traballo que desenvolvín para o Concello de Santiago en 2016, e que probaba que había tres veces máis de nomes de rúas que conmemoraban a homes que a mulleres e das que conmemoraban a mulleres máis do 50% eran figuras religiosas, santas, virxes, fillas de orfas, etc. E se vos interesa este tema da toponimia urbana neste libro Gestión feminista del hábitat que publicamos ano pasado, colaborou a xornalista Monse Fajardo documentando o traballo feito dentro do Concello de Pontevedra en relación a este caso, que é o proxeto que tamén podes consultar online de Grisa ou Violeta, eh, a memoria das mulleres, creo, creo que se chama. Pero, bueno, o libro tamén está disponible en aberto online, podes ler o capítulo ali. E por último, xa, eh, simplemente subliñar a idea de que no contexto dunha constante crise climática, económica e social que tamén implica os coidados, o camiño cara unha socioloxía da arquitectura é máis necesario que nunca. Hace unha socioloxía da arquitectura, pero tamén cara unha historia social da arquitectura ou cara unha estudio das sociedades humanas con relación á arquitectura e que os grandes retos e transformacións que temos por diante non foron e eh, nin serán de tipo accidental. E como dicía a activista teórica do urbanismo, Jane Jacobs, nesta protesta en Penn Station, no 64, a consciencia será a nosa arma definitiva. Nada máis. Graciñas. Eh, pois moitas gracias. Agora vamos a comezar co turno de preguntas. Así que se si alguén quere facer alguna pregunta, que levante a man e dende aí atrás irá compañeiros da aula, compañeiros da aula para para darvos o micro. Así que levantade a man quen queira facer preguntas. Si es que ter unha preparada. Si non teño moitas preguntas, que puedo facer, pero Se hai alguien por ahí. Sí, bueno, eh, bueno, moitas gracias pola exposición, disfrutei moito, que o que importa. Só un, un matiz. Eh, por suposto que unha socioloxía da arquitectura é necesaria, barro para casa, Só so hai un problema, que temos unha universidade de socioloxía en Galicia que non ten socioloxía de arquitectura. E non digo máis. Te refires á Facultade de Socioloxía da... Da Coruña. Da non UDC. Si, sí, non sei agora. Eh, bueno, eh, si, sí, eu estou... Bueno, agora estou colaborando con unha profesora Dali, a ver se si sal un proxeto para o futuro, esperemos que no futuro se si coasa. Ah, vale, vale, vale. Intención agora, polo menos, hai, pero... Eh, se sí, eu sobre todo que me refería era que cando entramos na carreira, eh a mellor vos pasan outras profesións, eh eu por exemplo, eu fui unha nena durante os 90 cando se firmou o Tratado de Amsterdam pola Unión Europea. Non? Eu crecín pensando que vivía nun mundo en igualdade. E de repente dime de conta de que non. Entón, eh non temos eh non se nos transmite o coñecemento da da historia social da profesión. De como a profesión se formou, de quen Eso que me refería. temos eh, coñecementos sobre a historia da arte, sobre a historia da arquitectura, pero hai persoas detrás deses proxectos e que esas persoas estuveran aí no outras ten que ver coa historia social e política da, da humanidade e do noso país. E ese coñecemento completamente o desconhecemos, non o poñemos en, en, en relación. E ese era... Un sí, era simplemente ese matiz, no. nada máis. Sí, Gracias. Sí. Pero non sabía que a Facultade era única de Galicia de Coruña, é a única, sí. Mm, bueno, está igualmente a gamba, pero está políticas, políticas en, en, en Santiago. Santiago, sí. Sí. Eh, creo que non creo que haxa eh, ciencia política aplicada a arquitectura en Santiago. Eh, nunca entendín esa separación entre ciencias sociais e políticas territorializadamente. Uh -huh. Pero bueno, e que é máis estudar estrutura estructura social en Galicia estudar moitas outras, materia, moitas outras materias relacionadas coas ciencias sociais uh -huh. e non atopar Galicia pero esta outra historia sí. eh, creo que nunca corresponde a outro espacio Si, sí. sí, para nosa historia da arquitectura de Galicia era unha optativa, por exemplo Algúna pregunta máis? Igual expliqué todo moi ben. <laughs> Animade vos. Sí, por aí temos unha... Moi, moi, moi boas tardes e grazas por a, por a conferencia que nos deste de seu. Non me quero meter en tema de, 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 de espazo urbano e tal, porque, bueno, xa o explicaches moi ben e creo que nas veces unhas referencias bibliográficas que, que son moi interesantes pero hai unha cuestión que a min pff, non sei, non sei se a vou saber explicar pero que sí que me apetecía poñer en riba da mesa eh, nos espazos interiores das vivendas do que é a distribución do, do espazo das vivendas eh, avanzouse na medida en que agora as cociñas son casi que laboratorios Eh, son lugares grandes, lugares luminosos, moitos deles, e eh, E, curiosamente, son os lugares onde hai unha incorporación do masculino dentro do que son as tarefas do, domésticas, de coidado, eh, a presencia do, dos homes en xeral eh, está moi, moi presente máis. Se si, si, hai que botar unha man, sempre, ou se si hai que liderar algo, suele ser na cociña. E... Eh, decir, todo que todo que vai ao redor de, de, da incorporación eh, da man de, da presenza da, dos homes dentro do que o espazo privado está como moi mellorado, moi, bueno, tomado de outra maneira. E hai un espazo que aínda me parece que, se si non, si non me equivoco, está moi en mans, que, que a xestión da roupa. A xestión da roupa, tanto que as, o espazo de lavanderías, o espazo de almacenaxe, o espazo de, de, de todo, de, do que toda esa xestión sigue estando en mans das mulleres. En xeral, non digo que en todos os casos, pero digo en xeral. É dicir, siguen sendo os espacios recunchos pequenos, secundarios, prácticamente inaccesibles, donde só unha persona pode entrar. E, ademais, se si pensamos o percorrido que un calcetín ten que facer desde, desde a gaveta ata que volve outra vez a gaveta, imaginemos facer un ovo fritido con esa estructura. Non? Buscar a tixola unha esquina, ou aceita a outra, e, e, a mí me parece absolutamente vamos, brutal o que, o, que, o que siga acontecendo co tema da da xestión da roupa dentro das casas. Non sei se si en arquitectura eh, se está falando diso, se hai algo que se poida mover ao respeito, porque as novas vivendas siguen sendo así siguen sendo lugares onde a xestión da roupa está feminizada e secundarizada. É invisible, o botas no cesto e aparece <laughs> lavado que secao. Eh si, sí, en relación á transformación das cociñas, eh foi algo é eh, algo un pouco absurdo porque em eh, nesta privatización do, do traballo doméstico eh, se estanda, eh, ao longo do século XX se reforzaron esos estándares eh, digamos de espazos pequenos, a veces insalubres, etc. E, eh, e agora o que estamos recuperando é o significado da cociña como espazo social. A cociña volve a ser un espacio social, pero que a cociña xa era un espacio social na arquitectura tradicional, era o corazón da casa. ¿no? Entonces, eh, tamén está conectado, creo, con esa, con esa historia social. Eh, social que arrastramos. En canto a, a cadeada da colada, eh, da coada, dende logo, eh, nos escribimos un pequeno articulinho, fai uns anos que tamén o, o teño colgado en internet, sobre que poñían en conexión o traballo das lavandeiras, e eh, despois como evolucionaron os espazos para a coada ao longo dos, dos últimos séculos, en Galicia, etc. Bueno, a carta aquí, as lavadoras poden aparecer en, en calquer lugar eh, poden estar na cociña, poden estar no baño, poden estar, se si tens unha casa nun galpón, eh, no garaje, eh, me encantaría o sal, algún día teña tempo para facer un, un estudio sobre o tema, porque seguro que atoparíamos eh, posicións do máis surrealistas. Pero que non é só a posición da lavadora, como te decías, é o secado, os espazos de secado, e o espazo de planchado, si se plancha, que no todo mundo plancha, pero bueno, si o caso, pero tens que favorecer que eso pase, eh, etc. Eh, eso sigue tamén aparecendo por, por todas partes. E coa penalización de que cada vez eh, se está eh, censurando o secado da roupa no espazo público, hai moitas ordenanzas de cidades que consideran que eso é feo, que a roupa se seque o aire e que tienes que comprar unha secadora, eh, hasta a electricidade, eh, etc., Entón, eh, sí, moito traballo por facer. En Galicia cambiou un pouquiño a historia cando coas normas do hábitat das primeiras, que creo que era Teresa Tauas, concelleira de vivenda, que obligaban a facer un cuarto de lavandería especificamente. Agora a nova obra eh, ten obriga de facer prendas, si É ser moi pequeno, está situado nos peores sitios, non, a veces non ten ventilación natural, etc. De todas formas... Eh, Xa non só unha obra nora, eh, está conectado co tema de que a arquitectura ten unha dimensión temporal. A maioría dos espacios que habitamos foron construídos fai décadas. Nos anos moitas, o gran boom da construcción, nos anos 70, nos anos 80, nos anos 90, cando todas estas cousas uff, non importaban a nadie. entonces agora temos o gran reto de ter que seguir, o sea, coas nosas vidas de hoxe en día, seguir habitando esos espazos, eh, moitas veces ter que transformalos, etc. Pero siguen afectando a idea, a concepción, a xerarquía de valores ideada fai, 70, fai 50, 40 anos, sigue sendo a que está definindo como habitamos o espacio cando nos mudamos pois, pues, a un piso que foi construído pois, pues, nos 70, 80 ou 90. Entón, ese, ese, ese eh, lapso, ese, ese vivir en espacios ideados noutro tempo, ter que vivir como noutro tempo cando xa vivimos de forma diferente, tamén provoca eh, en consecuencias, non nos a forma de habitar hoxe en día. Non sei se me explico, Isto é un pouco confuso, vale. Pero si. Sí. Alguna pregunta máis? Vale, se nando teñía un comentario que que Eu a María conocí ano pasado nunha formación, digamos, no Instituto de Bueu de donde é, e digamos, eu dou clase ali e un dos motivos polo que a trouxe e que máis me gustaba era ese concepto de coñecemento situado do que falou antes que ten moito que ver con teoría feminista e que realmente para min, pois, pues, do máis interesante porque realmente xa é algo que en filosofía se ten traballado tenta ben que ver co perspectivismo que no fondo final ten moito que ver co existencialismo, volvemos a Simón de Buguar e compañía mm pero realmente pues, eh, é eh o verdadeiro coñecemento, digamos, o coñecemento dende a nada, pois pues, eh non é coñecemento. final, se non é desde algún sitio, en ese sentido pois pues, pareceme moi interesante a nivel filosófico e de nosioloxía. A parte de que aquí estemos para falar de estética, da arte e ao final da arquitectura como unha das ramas máis importantes, pero digamos é moi interesante esa idea de ir do universal pois pues, digamos ao concreto en canto situado, porque ao final pois pues, facer casas abstractas ou universais para nadie en concreto, pois non vale de nada. A cousa é situarse e ver realmente que o que necesitamos e creo que por aí pois, está moi ben o tema tratado. Sí, eso, eso é unha interesante que menciones, porque eh, a mí eh, gusta moito eh, Donna Haraway porque eh, ela recoñece que, que o coñecemento é encarnado, o sea, non, non podemos disociar o coñecemento do corpo, porque nos coñecemos a través do corpo, miramos a través dos ollos, tocamos a través das mans. Os nosos corpos, as formas dos nosos corpos, influen a nosas maneiras e posibilidades de coñecer o mundo. Esa mirada ben determinada por, esa, por ese, ese coñecemento encarnado. E, e de feito, un nome, bueno, eh, sería outro debate... Eh, Eu non quero renunciar á objetividade. Eu sí que creo que a objetividade é que o coñecemento situado pode ser diverso e, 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 o é, pero pode ser objetivo en moitas maneiras. Non quero eh, pensar que todo é subjetivo, non? Creo que, sí. creo que ten, ten, que existir acordos, e, e, etc. Pero, pero non me dá universalidade se teñen justificado pois, eh, pois cousas que non son rigurosas, que non son objetivas. Entón, é darlle a volta a, a tortilla, sí sí. totalmente. Si sí, oi decir que estou do lado de Ortega y Gasset, que foi alguén que dixo que o máis obxectivo pois é precisamente este tipo de coñecemento situado, porque non hai nadie que estea dende a perspectiva onisciente total, digamos que, polo tanto, pois a postura situada é a máis obxectiva posible, porque unha postura universal pois non é posible máis alade que dende a hipocresía, de, dende decir que a miña postura é universal e, polo tanto, aplicarle a todo o mundo. Eh, si, sí, había alguna pregunta máis? Sí. Todo ben vindo. Bueno, eh, o tema, por exemplo, da, da lectura feminista de calquer, de, de, de calquer materia, neste caso da arquitectura, ¿no? que moitas veces as lecturas que facemos as facemos desde o resultados e do proceso, cando eu considero que o fundamental do feminismo é que se centra no proceso, non tanto no resultado. O tema de resultado é un enfoque, unha mirada moito máis masculina. Non? Entón, bueno, eu aí quero reivindicarte de meu lado a Pascuala Campos. Ah, sí. No. Pascuala Campos rehabilitou a miña casa, por exemplo. Mm. Eh? E, e se, eu sempre digo unha vez, unha vez fixeron un estudio de posgrado sobre o tema da feminización das construccións, me fixeron en unha entrevista no tema da rehabilitación da miña casa, e digo, é con unha lectura importantísima desde o feminismo, da reconstrucción ou da rehabilitación dunha casa, é como te chegas a ela. Por exemplo, pascal a. Campos achegou a miña casa non invadindo, sino escoitando e vendo calía vía eh, e o mellor resultado non foi tan desde un punto de vista de o modelo mítico femenino da casa, pero o proceso que tivo lugar nesa rehabilitación desa cosa foi profundamente feminista, no sentido de respeto co que te atopas e da adaptación ás necesidades das persoas que iban a vivir aí. Quero dicir que a veces nos falta desde a de lectura de xénero que lemos os datos desde os resultados, desde o que... E vou a poñer un exemplo porque non me podo aguantar por exemplo, eh, incluso moitas das mulleres que reivindicamos son resultado de reivindicación con, desde unhas valores masculinos porque triunfaron e teñen poder. E quedan máis ocultas outras mulleres que dentro desa mesma materia fixeron cousas máis profundamente feministas. O que pasa é que son máis efímeras e non, non quedan aí reflexadas. Bueno, Necesitaba facer esta reflexión, perdóname, pero me parece fundamental porque ainda en moitos estudios de xénero estamos moi impregnadas de valores masculinos. Moitas gracias por a reflexión. Sí, sí, pero que, bueno, que, que me parece moi importante a reivindicación que ti faz de todas as moitas mulleres que ainda con certa visibilidade están ocultas. Si, sí, esta bueno, un saúdo a Pascuala, gracias por, gracias por vir a verme. Eh, esa é unha, cuestión, unha contradición que sempre enfrontamos, ¿no? eh, cando empezamos a escribir biografías de mulleres, que mulleres, eh, por qué, cales son as razóns, eh, hai persoases nefastos femeninos ao longo da, da historia, isto é así, Eh, ao final, a nosa decisión foi intentar eh, suserir nos nomes, eh, de alguna forma xa seleccionamos, xa incluíamos na selección cousas que nos considerábamos importantes, eh, non nomes que che veñen dados e son os máis inmediatos, no? porque sí que é certo que as que teñen máis visibilidade sempre foron ou, eh, parellas de, de figuras masculinas, ou, traballaban con eles, ou, ou asumían eh, roles masculinizados, no? a gran obra, eh, o, bueno, pues, eh, o planeamento, grandes plans de planeamento, sempre o gran proxecto, a gran escala, no? eh, edificios en altura, pues parece que eso, que tamén, que outra escala de na xerarquía de valores, ahora é decidir que é importante en arquitectura e que non, no? e a ver por que diseñar un cuarto da coada non é máis importante que facer un rañaceos como mellor está implicando unha extracción de recursos nun país nun mundo que está xerando unha serie de dinámicas que que, pues eso, que pues, diseño de interiores, ¿no? comúnmente devaluado, etc. Bueno, pues todos esos temas, dende de logo, eh, sí. Eu, evidentemente, sempre trato de falar, por eso intento trato de falar da xerarquía de valores, dos valores, o dos valores nos, eh, no proceso de diseño e na forma de valorar o que consideramos importante ou non. sí que tenemos un reto en centrarnos en los procesos como proceso a valorar, porque en este mundo de aceleración, aceleración de lo que vivimos, ¿no? de que todo tiene que ser para esa parece que es solo un trámite, ¿no? y como todo está burocratizado, todo tiene unos tempos muy medidos y eso tiene que ser así, este producto, esto, texto y entonces obviamos completamente la pues, riqueza y la necesidad de dos procesos de escoita, dos procesos de... Eh, de codeseño ¿no? que son moito máis lentos porque tes que integrar moitísimas voces xa non, xa non estou falando do caso particular da tua vivenda con mellor área das poucas persoas pero nun espazo público, por exemplo un vecindario, tes que Eh, eh, pues organizar un eh, dinamizar un proceso participativo eh, que además sea diverso y que no siempre estén representadas pues las personas con, pueden tener más voz etcétera todo eso son procesos súper complejos que lamentablemente muchas veces no se financian ni se tienen en cuenta y que solo se va pues a producto de metemos obra eh, contratista pa, que salga rápido y e inauguramos eh, sí sí tenemos que desde luego tenemos que desacelerar escoitar e tamén penso que nos currículos de, de docentes de, de arquitectura te, deberíamos tamén ter unha asignatura sobre eh, sempre o levo aí porque como era clase pero, sobre sobre, sobre non persoas usuarias e que sabe isto de usuarios a mí esa, parece que abstraemos ¿no? Este, el usuario non sabemos ni para que enseñamos é eh? así eh, pues, de, de, de casos concretos de no terreo en tempos e eh, eh, metodoloxías que poidan inspirarnos e que podamos aplicar nos procesos de diseño, metodoloxías de diseño, sí, un curso sobre metodoloxías de diseño participadas, etc. Sí. Bueno, igual me estou liando demasiado. Non sei se respondín. Non sei se respondín. Alguna cuestión máis? Se non podemos ir fechando. Vale, pois, gracias, María Novas. Eh, damos por fechada a sesión. Recordade de ir a firmar, ahora verá un descanso e despois volveremos para a charla da noite.